Isto é Bueno Carallo Bueno, o mellor puto podcast en galego do mundo. Oiches, Europa, estamos no Parlamento Europeo no Bueno Carallo Bueno que aterrizou aquí neste lugar, en fin, nas institucións europeas, por aquí gravouse La Tuerca, anduvo por aí Pablo Echenique coa arcilla de rodas, e tamén achega o Bueno Carallo Bueno para facer a competencia Alberto Montes, acordaste de Durão Barroso, que tamén andaba por aquí. Que presentación máis longa, Silvio Falcón, No, longa, por favor, longa non. que me estaba falando en riba. Estou ainda impresionado por, Sí. mira que case non veño, imos falar diso, Sí. porque estiven a piques de perderme esta experiencia de estar no Parlamento Europeo co Bueno Carallo Bueno, algo insólito, estamos facendo historia do podcasting en galego, xa éramos o mellor podcast en galego do mundo, despois disto ninguén nos vai poder discutir. Bueno, evidente, xa era evidente antes. Quer dizer, evidente, antes ahora estamos Grabando na miña casa xa era o mellor, agora estamos na Eurocámara. Tamén che digo unha cousa, que podemos esperar a partir de agora? Xa non quero pensar no seguinte programa, quero disfrutar deste, pero onde nos vai levar? No Capitolio. O Capitolio está ahora para ir, eh? Está para ir, Está bonito, Creo que no, piden moito chiste ali. Piden moito chiste. Bueno, Alberto, Oye, xa nos fixeron algo de spoiler aquí nos planos. Mira, fíxate que a quen nos esté Sí. seguindo en YouTube, que aí Estás moi ben de host aí, Quédame de Non che carallo, gusta, home. Nin te mudaches hoxe, me cago na virgen, Teño bolombo, Alberto. Nin unha camisa, Non fuche quen de poñerte unha camisa hoxe tampouco. Eu hoxe regreso a un lugar no que traballei Que case vergonza. 5 anos, Vas Alberto. xogar a básquet despois? Pois igual, sí. Vas xogar a básquet con a Aquí- camiseta? Hai unha pista aquí ao lado do Parlamento. Que vergüenza, por amor de Dios. A ver, contanos, ti, que Alberto. fuche medio de Bruselas, home. Estiven comendo coles. Moi ben, si, coles, ben se ve. Nótanse, Comín moitas. Pois Todo estive aquí coles. casi 5 anos. Aquí saíronme canas a Dios. Se venche canas. As canas son de aquí, Sí. son de aquí as canas. As canas son de aquí, e incluso algo que ver ten a nosa convidada de hoxe. Cuidado, imos xa. Imos xa. Imos xa con ela. Contanos, Alberto, quen temos hoxe Imos de xa con convidada? ela porque- imos Bueno, xa con- convidada. Convidounos ela a nos. Bueno, sí, en fin, a nosa Cicerone Sí. neste tour Sí. por World Bruxelas, Tour, Europe Tour. pola Casa de Europa. Efectivamente, vou a presentar, vou decir dela que leva a voz de Galiza a Europa con garra e compromiso, defendendo os dereitos do país en temas clave como a pesca, o medio ambiente e a xustiza social, eurodeputada do BNG, combativa e incansable, ten claro que en Bruxelas tamén se fala galego e ben alto, a única eurodeputada que traballa, Sí? eu creo, a Ana máis famosa despois de Ana Quiro. Ana Miranda, por favor. Ana Miranda. Hola, amigos. Benvida ao Bueno Carallo Bueno. E benvidos ao Parlamento Europeo. Claro, e tienes aquí, Benvidos aquí a vosa casa, É o noso sitio, a verdade. Isto queda aquí de maravilla. Cada semana Vides vimos pa aquí, quedar, non? Cada semana xa Cando podemos ver aquí o queirades. programa, xa reservamos aí o box que nos Sí, que nos eses son poñen ali, amigos, claro. son amigos. Incluso quen fala aí galego, Ah, mira que que unha ben. brasileira, sí. Moi ben, moi Amiga, ben. sí. A ver, o primeiro que podemos comentar, se cadre, estamos aquí nestes días no contexto dunha celebración moi concreta que é o Emigrasón, non? Aquí está. Emigrasón, festivalón. Aquí Emigrasón. temos o cartado de Emigrasón, tamén que leva o apoio tamén. Mira, van a estar ver, Tanxugueiras, poñemos aí Fillas de Casandra, Terbutalina, Sí. no seu último bolo, De Ninjures. De e de Ninjures. Ninjures, Bueno. un festivalón que ten as entradas esgotadas. 1200 entradas nun sitio Mi precioso madriña. e aparte reivindicado pola xente galega da diáspora que aquí quere que haxa cultura galega e que cultura ademais e música en galego, non? Iso é superimportante. A colonia galega é moi bestia, hai moita xente É aquí bastante galega. grande, non é tan grande como en Barcelona, Claro, ali ademais aí somos- está Bueno Carallo Bueno, e como Hombre, comprenderedes claro. iso é o Hai máximo. unha festividade pero da emigración, nos tiñamos que estar co É podcast, que claro. vos, aparte ti aquí tes pedigrí, Eu aquí xa que teño- non se te olvida, a ti Ai, non se te deixei olvida. marca, Cuidado, cuidado, tampouco te pases que despois non hai que me aguante, sí, sí. sabes? O rapaz Claro. é listo, A verdade Bueno. é que é listo, Viches? O único, listo, o único que é. Ti non mo reconoces, É o único que é listo, listo. Sí, Eurodiputada boa ela, Sí, Claro, sí. claro, claro. Sí, sí. Oye, vouche dar unha pegatina. A ver, Ti pegatinas. por cal votarías? Por esta? A ver, Por enseña aí a esta? cámara, a ver. Por cal votarías? Por esta ou por esta? Por A esta ver, ou por nós esta? non podemos facer recomendacións de Aí voto. vai, outra para Alberto. A ver, Hombre, Alberto. grazas, Aí mira, vai vai. por deador, Para os vai por nosos deador. fillos. Vai por deador. Para Brais. Para Iria e para Brais. Ah, moi ben, vale. Mira, para voy a a pegatina. pegar no armario. No armario. Vale. Para a É de guardería. Voy a Beica, poner ali Beica. na- Moi ben, que chula, Non moi tengo ben. Bandera carpeta de aínda Castelao. porque fai
parvulario, pero cando teña Bueno, claro, carpeta... o meu tendo un mes. Cando teña carpeta, cango ya na carpeta, vale? Oye, sabes que tiña Feito. unha carpeta de pequena? A ver, a quen tiñas, a quen tiñas? Pois mira, tiña a Bon Jovi, Sí. tiña Vale. unha de Beiras e tiña... Bon Jovi e Beiras se Vaya como mezcla, premix, sí. A ver, E a ver. tiña dúas Colaboración. pegatinas. A ver cómo se cerra- a ver dúas cómo se cerra o pegatinas. triángulo. E logo tiña unha dos Boy Scouts. Boy Mira, Ai, Scouts. por favor. Boy E Scouts, acabei- Beiras, e Bon todo Jovi. Sí. e Bueno, tiña unha- moi ecléctico, como a Sí, túa sí. figura, un pouco, un pouco de todo. O que É lle así. boten. E despois, nada, cos anos, pois, acabei tendo carpetas... Como foi eh, evolucionando a carpeta? A Pois carpeta de mira, Ana Miranda. A carpeta con Quen caiu antes? Quen caiu antes dela? Os Boy Scouts? Ou Bon Os Boy Jovi Scouts, ou os Boy Beiras. Scouts, nada. Boy Scouts, No, ¿no? Beiras sempre está aí, ¿no? Beiras aguantou aí na aguantou, carpeta, non? Sí. Aguantan moitas carpetas, Oye, sabes que no mitin de Coruña regalei os pósters que tiña desa carpeta, emocionouse, a verdade. E logo tiña tamén Te unha regalache os pancarta. pósters de Bon Jovi a Beiras. Sí, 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 sí. Ollo, Cuidado, igual tamén. Na, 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 na. Bueno, esa era Europe. Esa de Europe, sí. Pero Nunca mellor dito. Sí, claro, Europe, estamos en aquí. Europa, claro. era como remataban as festas en Cuntis, Sí, con bueno. Europe. Home, claro. Oxe, Despois temos xente de puxéronlle Cuntis aquí Gusta tamén, Pagana. eh? Sí, bueno, temos aquí un pouco de Sí, público. temos- Claro, hai atención aí. Aquí hasta están os de Altri, tú. Claro. Viñeron Bueno, os de aquí, Altri non, Oye, eu teño... Os de Altri A ver, non. mira, Os esto, de Altri non, claro, os é de Altri non. importante. Cuidado Oye, que eu... Ana Miranda sempre Mira, feira, sempre a feira. Sempre feira, a sempre. min sempre me veñen con Está de oferta camisolas, esto. tú, Moi e ben, entón, ala, mira que me truxeron. Eu quero Esta unha desas, xente quere mercarme como os lobbies, Moi ben, moi ben. Altri Viñeron con non. camisola. Altri non, hai que Altri decirlo, non, verdade, aí compañeiros? Que aquí en Bruselas hai moitos que están por Altri, sí, eh? Ai, é Entón, que hai xente- bueno, É agardar que hai moita xente. Mira. É o malo que hai moita xente, entón, claro, a ver, tanta Justamente, xente. Ana, nós queríamos te propor un xogo con nomes de eurodiputados. De acordo. Unha lista de eurodiputados ilustres e queremos que nos digas unha palabra de cada un Só deles. unha palabra, non? Tú que dis que hai moita xente, que algún sí que están a favor de Altri e esas cousas. Só unha palabra. A ver, hai algún Unha que palabra igual... se és capaz. Sí. Igual de algún Tan, saiche máis dunha, tan, pero a idea é que des tan, unha... tan. Esperemos que concisa. sexa solo unha. Comezo eu cun señor que faleceu hai pouco, queda feo falar del, pero que foi eurodiputado Quedaba moitos feo falar anos. del en vida tamén, eh? Sí, era feo el. É dicir, Jean-Marie Le Pen. Unha palabra. Atopábamos nos ascensores e cheiraba. Cheiraba, Sí, sí. sería o titular, non? cheiraban a alcanfor, Cheiraba, Cheiraba de verdade. O fuerte. desodorante abandonaba. cheiraba Sí, sí. a armario de aldea. Bueno, os armarios de aldea cheiran a realmente a roupa de aboa, de andar nas brañas. Esa era unha roupa que cheiraba ben. Claro. Non comparar con... Depende da Non aldea. compares, tamén te digo, Depende da aldea. O Le Pen malo, fíxate. Parece... O Le Pen malo. Le Pen malo. Claro. Que hai, bueno, Os outros que son vos. sí, ou non. Vale. Eu teño outro. Este vai ser outro cantar. Camilo Nogueira. Va, o mellor. O mellor. Nunca verá ninguén mellor aquí. Nunca. El yin e el yang. Boa persoa e moi empeñado, eh? Con él, tú conmigo traballabas, eh? Tú conmigo traballabas, pero con él traballábamos, adiós. Perseverante, Sí, sí. Pero él tamén traballaba, que se o bo, e un mestre. Un mestre. Tive máis de 4 palabras con Sí, él, sí, eh? no, É no. que é alguén moi bon. A ver moi que bon. palabra nos adicas para Carmen Fraga. Tiño varios. Ah, mira. E por iso creo que marchou, porque non lle gustaban moito os señoritos do PP. Ah, mira que... Bien, bien. Outro, tamén unha carta guapa Cuidado, da colección, eh? Cuidado. Carlas Puigdemont. Un señor xornalista. Ah. Un xornalista. Vale, moi ben. Buscaba, Sí, sí, gustabanlle sí. moito Defíneno así normalmente, un señor xornalista, eh? Os titulares. Sí. Vale, vale. Sí, sí. Feuche acento catalán e todo, eh? Os É que titulares, parlo os- catalán, os la meva titulares. filla... Ara podem fer el podcast en català. La meva filla Podcast en català, vinga, ja Cuidado. està. està en Barcelona, Hai que demostrar que somos políglotas. Políglota. Bueno, Vale. Eu teño outro nome, Ana, que Dígame. este é un señor que non creo que o defines como xornalista, Jaime Mayor Oreja. Ai, ai, ai. Este quen se acorda del? Mima, pois... É un pouco... Ese señor, é verdade que estivo aquí, Naftalina. Naftalina. Naftalina, ves? Acaba saindo. Acá. A verdade que estou vendo Naftalina. que fixemos unha lista de todo pirolas, pero Sí, bueno, tamén sí. un pouco... Bueno, Carmen Fraga, Carmen Fraga. Representativo, agás Carmen Fraga. Sí. Eu vou dicir Aleix Vidal Cuadras. Gustaballe moito ron. Hostia. E non é o único, ¿no? Eurodeputado Da que... familia Bacardí.
Ah, Vale. bueno. Claro. E logo fachorro. Sí, Tiña sí, a ti voz crees? moi afónica, non? Unha vez, nun debate de Kosovo, dixenlle eu, obrigado, presidente. E entón marchou do debate, porque non quería que falara en portugués, non? Ah, Un señor, porque estaba moi afónico, claro, non quería que eu lle escoitara a voz. Moi imitable, moi imitable. muy Vidal imitable, Quadras, a verdad que sí. Vidal Quadras, fundador de Vox, aí o tes, Uriol Junqueras. Unha grande persoa. Ben. En todos sentidos. Unha grande persoa, sí. Que Unha vez malo. caeulle a Xulia, tú, estábamos Sí. na oficina, a Xulia é miña filla, e resulta que colleu na no colo e caeulle a nena. E Hostia. Ojo. decía, sí, caeulle a nena, porque Ainda non resbaroulle. tivera fillos daquela, claro, igual non resbaroulle, fixera- a nena viñera para aquí a última hora, eu tuve na que traer e tal, e esbaroulle, e entón decíamos sempre, este non ten fillos nunca, porque caen os nenos e tal. E hai pouco, pois, atopouno en Barcelona e deulle un bico moi grande e dixo el, oh, tú eres la petita. Moi ben, moi ben. Despois entrenou co Lluc e coa Joana. Sí, Claro, temos tuvo que facer... unha grande persoa. Moi ben. Mais, Pepe Blanco. Ai, Pepe Blanco. Espera, Ai, tú, espérate aí. ten aquí o lobby aquí lado de acento e A a ver. Pepe Blanco... Pero que tes aí debaixo, Oye, Ana? Que hai aí? Hai Pepe de Blanco... Ah, outra vez. La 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 Repetiu, la eh. la la Muy la. bien, muy El bien. padrino. El padrino, Padrino. Ben. Están Vale, aí os vale. de Altri. Bo concepto. Altri non. Despois podemos falar de Pepe Blanco. Bueno, de Pepe pero... Blanco, aparte que Sí. a min quitoume a posibilidade de falar no Congreso. E aquí, pois, un señor que ocultou o accidente de Angrois. Eu, especialmente, non lle teño ningún cariño, porque me parece que faltoulle ética. Pablo Iglesias, Ana. Pablo Tivo- Iglesias, cando chegou aquí, falou comigo, eu dixenlle, aquí a galega son eu. E el dixo, sí, de los temas gallegos, ya sabemos que se ocupa el BNG. Sempre me respetou, Ben, sempre. E por último, o Rayo McQueen Maño, Pablo Echenique. Vino pouco, Sí. pero coincidí moi pouco porque ademais eu fui eurodiputada despois. Claro. E non tuve moito trato con el, pero polo que tratei era respetuoso. Moi ben. Moi ben. Tamén lle gustaba que o respeitaran. E Era, se metían sí. bastante con él e a verdade é que, bueno, con comentarios ás veces moi feos cara as persoas con discapacidade. Co cal... Un tío con Ten moito sentido de bo- humor, ten eh? bo Un humor, tío con un moita tío- autoparodia que eso tamén se agradece, a verdade. Sí. A min que contábame historias aquí de A retranca, pasillos. non? Tipo Moita retranca, divertido, moita retranca. que o vivía moi ben, moi Tamén un pouco como autodefensa, supoño, o humor é moi poderoso. Por suposto. Sí. Como onte eu, co humor co señor Rueda, A que... ver, si esto non o temos aquí na escaleta, pero estaba, como non no, estaba na escaleta. ai, Pero ai. bueno, como a Estábamos escaleta Que, que non ti, tiña a miña Ana. tarxeta. Foi aquí detrás, non? Mira, Foi foi xusto aí aquí neste detrás, pasillo. aquí donde Aí. temos este corredor e tal. Conta aí a nosa audiencia que pasou antes. Bueno, eu resulta que entereime que estaba por aquí. Alfonso A ver, Rueda, os medios presidente. públicos non paran de dicir que está por aquí, a nós moito non nos cubren, por iso, bueno, carallo, bueno, grazas por darnos Uy, voz, estamos- grazas. Home, por favor. Grazas bueno, por medio, darnos mira, voz. mira que... Mira que medios, Sodes mira que os medios. mellores. Claro, sí. No Parlamento Europeo, arrasando aquí, mirade todo o mundo aquí. Pois onte estaba Alfonso Rueda, presidente da Xunta, Sí. e non pediu Oye. reunión ou algo, non? Non me pediu, porque é que non tiña a miña tarxeta, home. Ai. Non tiña a Pero miña vai con tarxeta, o cartón de ainda vades visita. con tarxeta. Eu teño unha de cando estaba Silvio aquí, Home, por favor, imagínate. pero hoxe en día Ainda xa- son as mesmas, non lle cambiei nada, porque son as mesmas, porque, E gardas home, cambiamos aínda de oficina, o enderezo, o mail, o teléfono, todo igual. o A oficina enderezo cambiou non, a 3 ou 4 oficina veces. cambia, pero a oficina cambia, pero Porque como hoxe en mail día é o mesmo, tarxeta- aforramos. Aforramos. Entón, a cuestión é que, como non tiña a miña tarxeta, eu chegueime así a darlla, porque, oi, hai que facer un poquinho de marketing, non? Marketing de Galiza. É unha vergoña, non, que o No, presidente no, do é país non terrible. se reúne cos deputados de outros partidos, Un Un, pouco... un despiste. Eu vexo Sí, un home eu creo, xa ten eu cara de creo. despistado, de ir tarde aos Sí. sitios. Entón, eu creo que Chegou despois de Feijó, foi chegou tarde. Foi despiste, Claro. foi despiste. Non creo que haya mala fe aí. Eu non lle, No. eu non lle atoparía mala fe aí. Non lle chame sectarismo, chamalle No. despiste. No. Claro, en fin. Ana, contábasnos que traballases con Camilo Nogueira. E eu quería que nos contases se podes, a ver se faz memoria dunha anécdota divertida que vivises con Camilo, porque claro, ao final, eu non recordo a idade coa que chegou Camilo ao Parlamento Europeo, al ano 99, pero claro, o equipo sempre é moito máis novo, non? Co deputado, naquel caso tamén, e seguro que houbo anécdotas
carallers que decimos nós no noso programa. Algunha terá, algunha terá. Algunha Polo terá. sorriso, Sí, parece que algunha pode haber. Ai, Camilo é unha persoa moi grande. Cando chegou aquí, chegou tamén, claro, a voz galega, a Europa e a voz do nacionalismo galego, de esquerdas, e foi importantísimo, non? Eu lembro cando foi o accidente do Prestige que dixo tedes que chamar a todos os actores da cadea do barco. E entón fíxome chamar ao Ministerio de Transporte ruso e ao Ministerio de Transportes de Malta e non sei onde. Eran as 4 da mañá, estábamos na oficina e logo esa foi unha das anécdotas así como non tan simpática, pero sí de moita perseverancia. Mostrado o traballo, non? E logo, outra vez, que foi moi simpática, que estábamos un poquinho cansas del, porque nos facía traballar moito, unha tarde que marchaba, un xoves á noite, entón a compañeira Iria Barxa, que era a que estaba naquel momento e eu, dixemos, "Uau, marchou, podemos ir comer ben", e de repente abre a porta e fai así, que pillei vosé. E aquelo foi un momento moi Retranqueiro divertido. total, Moi ¿no? retranqueiro, sí, sí. E logo era unha persoa super íntegra, con moito sentido de humor, e a todo mundo lle chamaba Curro. Curro. Entón iba polo Parlamento dicindo Curro. Iba con Bendí, Curro. Curro dice en Vigo, bueno, dice en Lavadores, de onde Camilo. Curra, Curro. Presidenta de turno daquela época, Curra. Podía ser o presidente da Comisión Europea, Sí, que era Curro, e xa Curriño, está. eran todos Curriño. E decía, Díar Curro. E despois unha anécdota tamén moi simpática das últimas foi cando organizamos o tema do Foro Social Mundial e chamou aquí o PT de Brasil, con noso Lula. E chaman e din, bon día, é a oficina do Camilo Nogueira? Sim, é aquí, que buscamos o deputado que fala brasileiro. E ali se fixo esa relación. Mira, o Camilo Nogueira. O Camilo Nogueira abriu as portas ao mundo tamén internacionalista, non? Mira, eu queria preguntar por os perfiles de eurodiputado, pero antes, sacaste o tema de Vigo. Aquí, Mirar. coñécese Vigo no Parlamento Europeo polo que se coñece xa a nivel España como pura parodia, luces LED, ese alcalde carismático, por decirlo de algún xeito. Fálase de Vigo, pregúntanche... Sí, pregúntase... Que fama ten Vigo? A ver, Vigo, moito polo Porto, polo tema de pesca, polo Celtiña. O Bueno, Celtiña... Bueno, é que máis? Mira, hai Pero un que do camareiro Depor, marroquino ali, hai un camareiro marroquino que me di Celta Vigo, c'est bien, c'est bien. Non lle pido café. Pero tamén se coñece o Deportivo, Sei no. Sí, coñécese. Últimamente Claro. conócese menos, polo que sexa. No, pero Últimamente tamén coñécese. Estábamos falando de Vigo, Eu Ana. son de todos os equipos e, quero dicir... Tú non te podes mollar, non? No, eu son da selección galega, A selección galega. Ela é do Celta. No, non son futbolera, Mellor. Eu non son futbolera, pero sí que... Se dis que non eres do Celta en Vigo, igual indepeo. O non saber de fútbol, por pero eso lle gusta o respeito. Ai, me cago. E a cuestión é que de Vigo falase por iso, falase ás veces pola ausencia de que Vigo está incluído pois, nas redes europeas de transporte, de que o Porto de Vigo sexa porto principal, falase ás veces con retranca do tema do alcalde. As luces. Nos falamos de Vigo para denunciar o problema da vivenda, nos falamos de Vigo para falar das cousas importantes, non, das que lle preocupan a xente. Pero falase menos do que se debería como principal cidade galega e estes días pois falarase porque a mí dá a impresión que no Emigración vais a cantar o himno do Celta, no Emigración, sí? Podemos deixar o Celta xa, podemos deixar o Celta. Eu creo que sí. Moi ben, o Celta, Zetangana, moi Bueno, ben. o Emigración, este fin de semana, co himno... O ano que ven xa bo. falaremos. Ti es de Bouzas, non? Non, son da rúa, das travesas, da rúa Coruña, o que das pasa que travesas. despois, cos anos... Pois tiña malo dato, Silvio Aí Falcón. eu que sei, eu non conozco Vigo. adoptoume Bouzas. Adoptoute Bouzas, Sí. Barrio chulo, Pero nací en Cuntis, É que eu cando frecuento Vigo, que tamén vou a Vigo, Ai, sendo sí. do Depor, Oye, non teño benvido. non teño manías. Como dixo o Xo Souto, Vigo e Coruña a mesma cidade, Bueno, A ver, igual non a estou de ver. acordo, pero Vigo está moi ben. E Bouzas é o barrio, Bueno, o barrio chic, No, Bouzas é un barrio aí, mariñeiro, chulo, sí. Ahora hai moito gastrobar. Para gastar os ouros aí. Está nese punto. Sabes que neses gastrobares o que hai, e sobre todo, hai polvo, Polvo de Sí. que? É que, mira, se ti A non ver. sabes... A ver, Eu explico, no, cho. a ver. Mira, Amiga, unha aquí NASA, temos teño que aquí- vir coa Mira, esto- NASA. Eu, en vez de bolsos, traio nasas ao Parlamento Europeo. E tralo o bueno, Aí- carallo bueno tamén, Mira, aquí. mira, Eu trouxe a traballo NASA. marisco de Cortello, Mira, a eu- NASA, como é a NASA,
Porque ás veces aquí para que entendan hai que vir coas cousas, porque senón non ven, non As visualizan. ferramentas hai que traer Mira aquí como o- pesa Silvio, A ver, dalle aí, ti que Oi, que faz carajo. baloncesto, A dalle ver, aí o mira, Alberto. hostia, mira. Pero crossfit, o Veña, crossfit, o crossfit. hai que pasalo aí. O crossfit. Veña. Hostia, me cago na virgen. Mira, cunha man. Mira, podo acabar, podo seguir o programa así. Sí, podes empezar a Mira, traballar, tens que saber, Ana, que eu estive a piques de non vir xustamente por unha intoxicación alimentaria. Sí, Ai, que comeu ra- ostras, Alberto. Ai. Para unha vez que as como... Pásache como a min. Para unha vez que as como... Alerxia, Non ti. se cae aí a NASA. Non, que a puxen ben, carallo. Que veu da guarda esa, Que estiven aí ao borde, estiven vendo ao final do túnel, Bueno, menos mal que estás aquí, porque Silvio igual acaparaba moita atención, entre que coñece a Tiven que casa, vir eu porque se crece, senón... que despois Claro. vai sobrado, xa sabes que Hombre, el a aquí é moi verdad que querido, se el aquí é moi enchese. querido, Bueno, moi enchixa de por querido. sí. Ben moi enchido Viñen xa de enchidos, serie, pero sí. hai que estar por el. É moi querido. Ia che preguntar, un eurodeputado rival, vale? Co que non teñas unhas ideas afíns, pero co que teñas bo trato, que digas, ou que incluso che sorprenda, que pensarás, mira, este tío, esta muller non me ia caer ben a priori, pero mira, ten bo trato, é amable, simpática e teño boa relación. Muller ou home? O que queiras. Un de cada, se queres. Bueno, a ver, hai xente que te sorprende, efectivamente, que está en outras ideas e que te sorprende. Pois, por exemplo, un eurodiputado do Partido Popular co que se pode falar de pesca é Gabriel Mato, por exemplo, que ten bo trato. Discutimos en outras cousas, pero pode ser unha Canario, persoa... canario el, Sí, pode ser unha ese- persoa coa que te podas tal. Unha eurodiputada coa que me poda levar? Pois mira, algunha eurodiputada socialista coa que non podemos o mellor coincidir en temas de agricultura no acordo Mercosur, pero que me levo ben no persoal, pois Cristina Maestre, por exemplo. Sí. Vale. Aquí hai que falar, aquí hai que discutir e hai que chegar a consensos. E despois, tamén che quero preguntar polo eurodeputado ou eurodeputada máis pieza, máis tarambana. Buf, a lista é grande. Para Pois min, dime tres, mira, como para como min, moito. o pieza, os dous piezas peores deste Parlamento son Germán Terç, Buxadé e Albise. Bueno, Son carallo, piezas, carallo. pero Vaya tridente, despezadas, despezadas. Messi, Neymar A e verdad Luis Suárez. que dá para a película de Marvel, Non sei, van sobrados, son moi discriminatorios, falannos mal, fan así co dedo, son moi Desprestixan un pouco tamén fascistas, o que se fai aquí, non? desprestixan o que se fai, non teñen en conta pois, a pluralidade de ideas que hai que ter aquí, raros. O de Albise é un fenómeno bastante particular, non sei como caeu a súa chegada, sempre cando chegan estes movimentos así un pouco... Porque Vox, bueno, xa sabemos, polo menos está homologado, xa sabemos que son uns fachas e xa son eses. Pero Albise era como un fenómeno así extraño que non se esperaba seguramente. Como recibiste aos grupos de esquerda, sobre todo? Viñan cambiar o mundo, eles decían moitas cousas e a verdade é que nós ignorámolos. Como que eres, a ver, son uns grupos que non teñen base detrás, ignorámolos, pero o que pasa é que eles atacan tamén a democracia con formas. Outro día fíxome gracia que un vicepresidente do Parlamento dixolle non berre tanto que os micrófonos funcionan ben, iso, non? Veñen moito a show, berrar. non? Sí, a montar o show, pero non hai fundamento detrás, non traballan, os informes non están, seguramente só usan as plataformas. Ata me dá tos, ese señor dame tos. Dache mal, Deuche, Póñome enferma, deuche tú. energía, que me di a miña nai. Tes energía. Póñome fatal. Claro. Entón, son xente que desprestixa o Parlamento Europeo e aquí a xente, con independencia que teñan ideas diferentes, todo o mundo ven co seu programa, coas súas ideas, podenche gustar máis ou menos, pero eles veñen a destruir. E logo veñen con esa idea de falar do que se cobra, do que non se cobra, do que se fai. No, pero eles cobran, non E é? logo ao final cobran. Cobran de Cobran, dentro e logo de non fora. están, e logo gravan vídeos de si hai xente no pleno ou non. Eu vin outro día no debate da saúde mental, el gravou, eu estaba no pleno, e vese ademais na foto del, no vídeo, e o momento de rematar o debate, antes de rematar, cando rematou a súa intervención, perdón, pirouse. A ver, non son serios, nunha palabra. E despois, no caso dos de Vox, son faltóns, maleducados, machistas, e por enriba, trinquin. Bueno, eso... Bueno, aquí non nos podemos meter nós neso. No, a verdade porque que nós traballámoslo non ben podo tamén, discutir de ser claro, machista, racista, pero de trinquin. menos Aí- Pero en horas de traballo, Eu non podo criticar a que- ninguén no. a ese respective, En a horas verdad. de traballo, Bueno, claro, Tamén, aí... aí sí. e cando aí sí. chegas así, buf. Pero Un eu pouco quería... camiñan en cursiva. Sí, É subrayado. o Germán, mi má, dá
anda así, ¿eh? Vaya boleos, ¿no? Sí, Vaya sí. boleos un pouco. Si entras no ascensor, peor que le pen, que ali cheira a Ginebra. Hai competición entre eles dous. Sí, bueno, un xa está en los altos vuelos, pero... Curachas feridas cun arroto, ¿no? O contrapunto- Chamallos deputados de esquerda, los narcocomunistas. Los narcocomunistas. Hombre, está ben, non? Home, eu Los creo que narcocomunistas. pásalo ben, ¿no? No fondo. Aí eu paso moi ben. Eu Véseche, paso moi véseche. ben. Eu son unha persoa moi feliz aquí, gústame moito o que fago, defender o noso país, defender tantas causas polas que loitamos aquí, pero a vez tomo con moito humor. E cando me falan así, falolles con retranca. Claro, supoño que Aprendendo Silvio, con semellantes persoaxes ou tens actitud ou senón tamén en pouco ese farragoso, cansino e difícil, ¿no? E digolles, non me falte el respeto, non me hable así. Bueno, é que ao final ante estes Agora uso personajes, yo, claro. sí, é que- ademais agora uso un artigo do propio regulamento. Está usando unha linguaxe racista, está usando unha linguaxe homófoba, está usando unha linguaxe que ataca Tú non podes delitos abrir a de odio. boca, Entón claro. estou plum, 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 plum. Miss Miranda, you have the floor. Está ben. A ver, eu quería Bueno, sacar diría, un tema... perdoa Dime. que simplemente me acabo de rematar. pasou? Que pasou? Que me chaman Miss Mirinda, tú. Miss Mirinda. Por favor. Miss Mirinda. Home, pero eso é marca comercial, Oye. hai que cobrar aí dereitos ou algo. Sí, non sei, Podía ser peor, ¿eh? Podía ser peor. Podía ser peor. Sí. Miss Mirinda. Miss Mirinda. Miss Mirinda, Pero que confúndense che ás din veces. os presidentes? A veces un presidente di, cando hai que ler as intervencións, non? Entón toca o turno e un día dixo un día non, máis veces. Miss Mirinda, you have the floor. Bueno, E sabedes de que era o debate? Sobre azúcar nas bebidas gaseosas. E dixen, mamma Pois mía. aí, claro, o subconsciente. O Claro. lobby mirindino. Biche, Mirindino. biche. A ver, eu queria sacar un tema espinoso, Ana, vale? Un tema que é importante porque hai unha lenda que di que os eurodiputados do Partido Comunista de Portugal sempre son guapos. E eu queria confirmar contigo, primeira Ai. man, é certa esta lenda, este run ou non? Oye, tú sabes que facía Pilar, que sabes que traballa Ui, comigo Pilar, que Pilar, temos aí. e que está aí no Sí, público. detrás Que facía do- cando estaba nos plenos? Me mandaba foto dun e decía, mira que bueno está, Ah, bueno. É verdad. Traballa así forte no Parlamento, Non vai ser todo traballar, A ver, a mí non me gusta Desde- falar da apariencia física, agora baixo un pequeño nivel. Bueno, aí está. Pero a lenda... Portugal, pon esas había pilas. Ah, poñer aí a mi Pon pila, esas pilas, Portugal. Sí. Impresionantes. Non trae xente fea aquí ao Parlamento, hombre. Bueno. Pero tamén, Sen entrar no frívolo, pero, bueno, eso... Sin entrar no frívolo, ¿eh? Agora, ¿no? Ahora. Un pouco tarde, ¿no? Sí. Creo. Pode ser. Pero bueno, en fin. En fin. Oye, a xente que está pasando por aquí, porque por aquí pasa xente, Sí. sabedes, ¿no? Que está facendo a búsqueda en Google de bueno carallo bueno, para Sí. saber que é isto. Eu quero ver as caras desa xente que xa son, bueno, vin algunha cara xa de xente flipando, levaráos a Spotify, supoño, Claro. e de aí, pois, se poderán escutar o programa, se levamos máis de 5 Mira, tempadas. como se Mira, pasa aquí a un xente amigo por saharaui detrás. saudando. Aí está Aí. pasando, efectivamente. Sí, sí. A ver, hai que decir tamén que viñemos en Benres, que entendo que é un día de pouca actividade, ¿no? Claro. hai menos Como nas xente. universidades. O Benres vai xente moi apaixoada polo suyo, eh? Sí, aquí hai menos xente porque ademais os horarios, digamos, das comisións e tamén das reunións de grupos son de luns a xoves, igual que os plenos son de luns a xoves. Entón, hoxe é un día de menos actividade. Nós estamos, además, este venres porque hai o emigración, senón estaría xa seguramente en Galiza, traballando ali e facendo pois reunións. Entón, eu creo que este venres era ideal porque estaba o estudio pensado para vos. Se non viña un bueno carallo bueno... Estamos na casa aquí. Vai nos costar sair de aquí, eh? Tamén Sí, te digo. sí. Eu queria che preguntar pola túa adaptación a Bruxelas, levas moitísimos anos. Xa te acostumache, xa prefires os mexillóns con patacas fretidas ou pulpo a feira ou aínda non? Eu prefiro pulpo a feira. Ah, Ou xa Pero o os vin? mexillóns son alérxica e non podo tomalos nin aquí nin ah, alá. amiga, Entón, pois fíxate, claro, aí é En unha que sexa resposta galego. diplomática. Que non che pase como É unha a min, resposta galega. Que non che pase como a min, que levo 20 Sí. días de furriquera. Eu tuve de pequena tamén unha alerxia de ostras, porque, home, tomei 3 dúcias na pedra, entón madriña imagínate. querida. A ver, e puxeme moi mal, e entón dende esa costame moito. Pero en escabeche podo tomalos. Entón, mira. truxen na maleta 20 Consello. latas, agora, mira. pois migra, son 20 latas. 20 latas. para picar ya. No, Sí, a mí por sentarme certo, mal, pero viredes, non viredes. A mí sentarme mal, pero non me entrou o medo, eh? Eu estou me dando Sí, un pero mes estou e despois adaptada, volvo outra estou vez. adaptada. Teño moita facilidade de adaptarme a calquera sitio e entón, entre que vas e ves, pero estuve moitos anos aquí, traballando ás veces de diputada, ás veces no grupo, de asistente parlamentar e adaptome moi ben. Pero pode haber algunha cousa que che guste máis igual de Bruxelas que de Galiza. Queremos que te molles un pouco a fora de Bruxelas, a ver, aquí tantos anos, esta cidade. De Bruselas gústame o transporte público, que é Transporte moi bo público. e aparte está moi unido. E de Bruselas gústame tamén
a diversidade que hai de moitos povos. É verdad. Pero Galiza é o meu país, e Galiza, cos seus defectos e as súas virtudes, é o meu país. Tin que non chegache a Bruxelas? Eu cheguei a Bruxelas no 99, pero antes estaba en Lovaina. Cheguei no 97 a cuidar un neno a Bélxica, cuidar un neno de au pair e a estudar ali un terceiro ciclo e cuidei ese neno, aínda seguimos sendo amigos, bueno, é unha persoa moi querida na miña vida, Paul, e despois fixen prácticas en 2 sitios aquí, despois empecé a traballar con Camilo Nogueira, despois perdimos os canos, fun e vivín aquí uns anos, e despois vin de diputada no ano 11, estuve un ano, e logo 2 anos, bueno, en distintas etapas. Decíacho porque eu estive no 2009, botei contas onte viaxando para aquí. Alberto, atopeicho en internet porque non sabías buscar. Non me acordaba nin en que ano era, porque me fago de maior, Silvio Falcón. É que xa son moitos teño que buscar cho, Mira como te llevo tamén a Home, barba, Alberto, xa de canas. que ti sales, estás facéndote moi famoso, Sí, hai aquí famosísimo, unha sana competencia, A verdade que saímos Bueno, de sana. Non digas que subes, e os actores xa sabe que... saindo do aeroporto e mira, aí vai Eu vino en Quiroga, cunha obra en Quiroga, ali... Como? Que vinte nunha obra en Quiroga hai moitos anos, Claro, o que Moitos se quería dicir é que eu anos. actuei no Centro Galego de Bruxelas no 2009, outubro do 2009, por se che cadrara estar nesa actuación, igual... Non, nesa non estaba, pero vinte en Quiroga, na túa terra, En Quiroga, non me lembro desa, aquí díxome unha persoa, Non me lembro. un día, estuveche de meeting en Quiroga, unha persoa que hai aquí do PP, e dixen eu, Steven, e dixo, allí non tenéis nada que hacer. E resulta que en Quiroga as Pois cousas mira. cambiaron, e dixen eu, hai os montes, Volvíchelo ver o paisano. É unha paisana. Paisana. Paisana, claro. Pois sí, impossible is nothing. Hai que loitar aí sempre. estamos. Ademais, hai cousas que parece que nunca se consiguen e logo, se loitas, consíguense. Por iso non se vai facer altri e por iso imos tamén gobernar un día o noso país. Mira. E o día que pase un bueno carallo bueno en Santiago de Compostela. Amén. Na Praza do ali, Obradoiro, con Ana Montón. Todos. Alberto, A min gustaríame na Praza do Obradoiro con 1000 gaiteiros, unha idea que tiven agora eu. é unha nova, é unha idea así... Unha idea que se me acaba de ocurrir. Sí, sí. 1000 gaiteiros pa Ti nós. pides moito, Bueno, pois 20. Unha 20, foliada. 20, confundo Unha con 20. foliada ali. Unha cousa humilde, unha Sí, cousa da casa, non? Unha cousa... unha Vos pandereta. imaginades ali unha presidenta? Home, Home, pois a verdade Pois, que postos a imaginar... espero non imaginar solo. Claro. Pero, bueno, eso depende dos galegos, Nós votamos en Cataluña, entón, claro. Nos votamos en Cataluña moitas veces, ademais. Sí, demais, sí. O sea, estamos afeitos a votar. Gústanos. Se hai que ir votar, vais, Vais, porque... nos chámanos. No, carretaxe non, que eso xa No. fai o PP. Podemos... Bueno, pero si hai que votar, votas. Bueno, cambiamos de tercio, falabas de Altri, Ana. Coincidiches con diferentes eurodiputados socialistas galegos. Yes, yes. Diría que todos homes, se non me Yes, equivoco. yes. E a pregunta é con cal te quedas. Eu aquí teño apuntados a Sánchez Presedo, Pepe Blanco, Nicolás González Casares, que ainda o vimos aí. Bueno, viu o logo do Bueno Carallo Bueno, Nicolás estaba flipando. Di, vese dende a outra punta. Sí, eu fui ali a coller un pouco de agua e mi má, isto... 4K. Isto ni la von der Leyen, vos sodes moito mellores que ela. Entón, a pregunta é, con cal deles te quedas en toda a trayectoria tamén, cando traballabas con Camilo, esta experiencia no Parlamento Europeo, cal é o menos malo? Pois mira, empezo polo máis malo, que desde Sí. logo é Pepe Blanco, que ademais está con unhas posicións tremendas. Seguramente o señor Sánchez Presedo é unha persona de consensos e aquí teve unha actitude moi correcta. E como compañeiro bo e cordial é Nicolás, sen dúbida. Sí. Entón, entre Sí, Sánchez Presedo... somos bons compañeiros. Entre Sánchez E creo Presedo que e ademais o Partido Socialista ten que entender xa por fin dunha vez que ten que entenderse co BNG se queremos votar o PP. Entón, eu tamén fago pontes todo o que poido. Moi ben, eso, Aí Home, sona que igual entramos cas gaitas. É que ali, de pequena, vos non sabedes que Compañerismo. nunca vos lo contei. A verdade é que isto é unha primicia. A ver. Primicia, a ver. Pasei, como moitas nenas e nenos de Vigo, o día que inauguraron a Ponte de Rande, tú. E pasaches... Nunca yo contei a ninguén, isto é unha mira. primicia. Miranda Na Ponte de inaugurou. Rande paseando cos pais. Seguro que Pilar tamén, non? Ves? É que... Eso É moi de Vigo, eso, ¿De qué É ano moi de falamos? Vigo. De que ano Na falamos? Ponte de Rande, pois non me lembro moi ben, pero igual 79 ou no, 80. Sí, por aí, sí. 79, 80. Pero pasando con as bicicletas por ali, unha primicia. Cas bicicletas, Sí, claro. sí, ou patins. Historia, Ou patins ca boa. Vamos buscar aquí, Oye, xa que e temos tamén o fun ao internet. partido de Italia-Camerún do Mundial 82, con miña boa. E miña boa... Como quedou ese partido? Non me lembro, pero sei que miña boa, que era maravillosa, miña boa Lela, de Cuntis, decía,
espagueti colacao. Espagueti con la Tío, chula. Entón, quedou Era claro. un resume... quedou 1-1, Veía No, un no, empate, pero miña avó ali, enfervorizada, co pano na cabeza e Ponte de feliz. Grande, 1981. Bueno, Ves? Tiña 10 aniños. volverá a haber Mundial. E non vai ir a Vigo nin a Coruña. A Coruña, sí. Bueno, espérate. Ai, A Coruña, espérate sí. que hai máis cae. lobby na Coruña, sí. Coruña, hai máis lobby. Bueno, en Hai fin. máis lobby. Un dato, como dato. Que faría... Desexando que volva a haber derbi galego Sí. por ano que ven o Gallá en Primeira División. Claro que sí. E se non en segunda, pois tampouco pasa nada. Queremos vos, ¿qué pasa? queremos No, vos. cuidado que te Está o celtismo na grada tamén. Que- en Queremos segunda vos. no, segunda no. Bueno, Pero... eu creo que eu desexo que non, Eu como eurodiputada galega son dos dous equipos. os do Compor van se enfadar, Tamén. Tamén. E do Lugo, e do Atlético de E do Cuntis. Racing de Ferrol. No, do Rápido de Bouzas. Rápido de Bouzas, Bouzas. hombre, Baltasar Pujales, Stadium. Madre por mía. favor, mi madriña. Oye, ¿cómo sabes, ¿Cómo ti, de controlas? Pero, por Bouzas, favor, pero estás falando aquí con un experto. Un experto na materia. en qué? En todo. En todo. A verdade é que eres un tío listo, Gracias, Eu cando hombre, te vin gracias. en Quiroga xa dixen, este vai triunfar, Este vale, ¿no? De Silvio non pensei nunca iso, É pero... normal. Eu sempre fui máis... Está acabando. Que programa no, ben. Silvio, que te queremos. Está acabando o programa en alto, Bueno, Silvio. recta final do programa, Ana, vale? Vouche ofrecer, xa que dis que Alberte é un... É tan listo, un verdad? tipo listo, un tipo listísimo, vamos facer un xogo, o teu comodín é Alberte, vale? Se non sabes que responder, preguntas a Alberte. De acordo. Tamén che advirto, Alberte, sí é espabilado, pero igual non tanto. O sea que... Como que? A ver, A ver, estás rindo, temos que pasar un fin de semana xuntos aínda, Bueno, Cuidado. Dormides na mesma cama. No, casi. no. Porque Somos Bruselas é moi somos dado. dúo, pero non tanto, Oye, pero sabes? Bruselas A ver. é moi dado que encargues hotéis, Non porque falamos nos da polos nosa vida grupos... privada, nos. Chico, e se confunden sempre e meten en vez de habitacións de dúas camas... No, a verdade que temos separado, temos separado. non tivo Silvio esa sorte. non, a verdade que eu quería, pero... en fin, non se Para terciou. outra ocasión. Xogo final do programa de hoxe do Bueno Carallo Bueno é con frases de persoeiros galegos que ti tens que adivinar, imos che dar unhas Ai, ai, opcións de ai, quen ai, son ai, estas ai. frases, vale? Alberte o comodín, Pues hoxes galegos tamén aparece por aí Yolanda Díaz, quer decir. bueno, e Emilio Pérez Touriño. Bueno, chamalle X. O tal é que Alberte o teu comodín, se non sabes de Ai, quen ai, se ai. trata, vaslle pedir a Alberte que che diga unha opción que igual, bueno, en fin, el vai te axudar. Eu vou facer o que poida, Ana. Que bo eres, Alberte, que bo eres. El ofreceuse desinteresadamente a... En fin. A primeira frase, non podo fallarlle aos galegos, vale? E as opcións son Castelao, Feijóo, Beiras, Ana Pontón ou Ana Miranda. Mira, eu pensaba que era de Galloso cando se rompeu a cadera, Que non lle podía que non fallar podía ir o viernes ao siguiente. programa. Sí. Pois mira, Sí. eu xa estou Non era. perdido. Pode que fora de Castelao no contexto de algún texto. A ver, a frase certamente pode ser de calquera. Sí. Repetí as opcións. Castelao, Feijóo, Beiras, Ana Pontón ou Ana Miranda. Ai, o problema é que é verdade que Feijóo colleu e repegnicou. Sí. É de Feijóo, É de Feijóo, non queres axuda de Alberte? non? Pois é de Feijóo, correcto, moi ben. Moi ben. Sí, porque a frase de Castelao era nun contexto e con outra, lembrei despois que era un verbo diferente. Sí. No, porque ademais Feijóo isto dixo cando recordemos que quería presentarse a presidencia do Sí. PP, estaba aí que non lle daban o puestiño gratis, Sí. entón dixo, pois Agora mellor quero quedo. o acceso ao mar. Claro, claro. Ahora o que di é, non podo falarlle aos galegos, eu que di agora. Non podo falarlle galego, din, sí, que sería... Pero hombre. quero nadar na playa con acceso directo. Claro. Segunda frase. A ver se Alberto te axuda, A ver. Ui, a ver, a ver. Galicia é unha nacionalidade histórica cunha profunda identidade. Beiras. Camilo Nogueira, Emilio Pérez Touriño, Alfonso Rueda, Yolanda Díaz ou Ana Miranda. Camilo Nogueira. Camilo Nogueira. Camilo Nogueira, está Alberto, segura? a ver. Está segura? Aí, Está segura? aí igual Ana, Miranda, Alberto discrepa, está segura? A ver, é unha frase que ten, quer decir, hai que pensala para dicila, Pero aínda así, case pode decir calquera. Case. É a miña pista. Sí, falta un pouco máis de A miña elementos. pista, a miña pista. Pero penso que Camilo, sí. Eu podo confirmar que non foi Camilo Nogueira, no. E que foi o teu amigo, que atopaches aquí, no pasillo do Parlamento Europeo onte. O presidente da Xunta actual, Alfonso Rueda. Parece mentira, Pero- Deixas de decir estas no, cousas. no, parece mentira. Pero Foi despois dun vermú. como nacionalidade histórica, Bueno,
En fin, En fin, a frase é esa. para eles non o é. E a última frase do xogo é tempo de cambiar a hora imposta polo franquismo. En relación ao cambio de hora... Fraga. Fraga... Que vai querer cambiar do franquismo Fraga? Pensei. Bueno, deixa onde está ese señor. Sonábame. Sonábame, queríame sonar, non? As opcións son Néstor Rego, Xavier Vence, Anxo Quintana, Olaya Fernández da Vila ou Ana Miranda. Dixémolo Néstor, Ana, Olaya, Paco Jorquera, que non o dixestes, pero Sí. tamén. E eu aquí dixeno cando foi o tempo do cambio horario, ademais levando un reloxo para que entenderan, por favor. Pois efectivamente, é de Moi Ana. ben. De moi ben, Ana, claro co que reloxo sí. incluído no pleno do Parlamento Aí Europeo, está. que sabedes que me pasou co reloxo, non? Que che pasou Que co non reloxo? tiña reloxo, entón no hotel pedinlle un reloxo destes parede. gigantes de parede e leveino. E Trabollo. apostoume o corresponsal do país que se levaba o reloxo me sacaba aí con noticia. E así foi, buscade, Ben, Google co reloxo. leade. Moi ben, pois xa temos aquí o traballo feito, eh? Xa, mira, Ahora, oye. o que nos fai falta é ir aquí ao Emigrasón. Tedes entradas? Bueno, Xa traballamos. a verdade que non, viñamos así... Ai, pero vos sodes prensa, home, vos tedes home, vamos nivel, prensa. entrades Malo aí, será, ¿no? A veña. ver, espero que... Malo será. A ver se esgotadas quedamos na porta. Petamos na porta, a ver, Como hola, o tan Emigrasón. esgotadas. Sí, queremos ver as Tanxugueiras, as fillas de Casandra, A Terbutalina e a de Claro. Ninfures. E sabéis algunha canción de algunha? Algunha. Porque Home, aí claro. para ir hai que cantar, a ver cántanos cal. algunha aí. Bueno, podemos cantar moitísimas. Bueno, mellor non, eh? É que O canto mal. Que quería pedir a Ana é que nos faga Barre unha promo. vasoira miña, barre vasoira, Non me sei na, máis, na, na. De viguesas, faltando- Fillas de viguesas. Casandra. De fillas Está de faltando un posavasos aquí xa. Bueno, eso igual máis tarde. Oye, devuélveme a NASA. O que Sí, non, é verdad. Imos Teño- facer o volta. viaxe de volta, vale, De volta. como simbolismo O de Ignacio. final de pero que me quedei aí atrapado. Pero como sodes moi vos, mira, dous... Moi ben, a NASA de Devuélveme volta. NASA. Aí vai de camiño para Vigo, Vale, Bruselas, de Vigo. camiño para Bouzas, Moi pero ben. douvos unha camisola, Vale. tedes que compartila, cando lavala, Hai entre que lavala, medias. de Ala. cada vez. Ala, Moi ben. que se me aquí o neno. Como a Virgen, A unha ver, semana espera ti, unha que- semana eu, ¿no? A ver, así, mira Ahí, que ben. ahí, Altri, eso. non. Moi Altri, ben non. aí, Alberte. Corre aí, moi ben. O Aí, fichaje. aí. Fichaje. Moi Que non ben, xa leven fichaje. pa Quiroga, Por favor. Aí está. Moi Que ben, sone ben pois alto. moitas grazas, Me cago Ana, en por María. convidarnos ao Parlamento Europeo, por Que vir de maravilla. convidada ao Bueno Carallo Bueno, o próximo na miña casa, que veña ela ali. Moitas grazas, merci beaucoup, danke Merci. schön. Home, a ti todo. E Obrigada, moitas thank grazas tamén you. ao equipo do Parlamento Europeo que está Aí aí detrás, que nos están, están aí axudando neste plato maravilloso. E Alberto, Un que placer. ao próximo programa onde O próximo programa eu casi que deixaría Estrasburgo. aquí. Eu deixaría Estrasburgo. Estrasburgo. Estades Tamén se convidados pode, xa, Pues xa sin eh? pasar pola casa, porque xa non nos compensa Pero ir pa- Estrasburgo, ainda hai Estrasburgo. plenos polo medio, pero Estrasburgo, a moi ben. ver, la Estrasburgo. France. A ver, Veña, aquí. e queda pendente a do... Oye, si A de saudades. Obradoiro. A do A do Obradoiro. Obradoiro. Pero eh. non coincideis con ningún Le Pen no ascensor, por favor. Ai, moi ben. Ese Que o- cheiran, que cheiran. Cheiran. Veña, ata o próximo programa. Ala! Isto é Bueno Carallo Bueno, o mellor puto podcast en galego do mundo.